Explícame iso. Que me estás a ensinar? Aquí o nacemento da auga, no medio do musgo, e na rocha, na propia rocha. Dios, pero... Miramos aquí como brota. Como brota? Parece... Hostia, como si tuviera un tubiño. Increíble, E saír a auga da propia... do propio granito. Pa como nos damos de conta de como sale, Sí. Perfectamente. Ves o chorro perfecto. O E a traveso da roca, O chorro, mírase perfectamente. Vamos, que aí se montaba outra fonte. Sí, claro. Mira, Aquí, mira, que guapo. Ahí Qué bonito, qué bonito. Ahí se mira perfectamente como nace a auga aí. Aquí vai dar o río Parada, como se fora un regato máis, pero bueno, é unha mina de auga. Increíble. É unha mina de auga que ven... Qué guapo. De aquí. De toda esta fraga. Aquí no río Parada, na Laxe. Isto non é fácil miralo, Non, la verdad es que non. Así, Así en vivo con ese... Muy ben. Bueno, gracias, Antoniño. Aquí para Senda do Moucho, que non descubramos nós.